Hoxe, 30 de xaneiro de 2021, conmemoramos o Día Escolar da Non Violencia e a Paz. Estes últimos 12 meses a nosa vida mudou completamente. Máscaras, xeles, distancia social. Isto provocounos unha serie de emocións negativas. Agobio. Polos estudos, pola familia, pola nosa saúde, por estar pechados nas nosas casas. Soidade. Lonxe das miñas amizades e de boa parte de miña familia, a que só podíamos contactar por teléfono. Inseguridade. Porque na tele dicían moitas cousas, as imaxes eran moi preocupantes e tiñamos a sensación de que o virus estaba por todas partes, en toda esa superficie. Tristura. O ver todas as vítimas mortais, as UCI colapsadas e o persoal sanitario sobrepasado. Preocupación. Porque aquela situación non parecía ter fin, non conseguíamos ver melloría ningunha. A finais de 2020 soubemos que as vacinas por fin estaban a piques de chegar e comenzamos a soñar. Agora, as emocións que sentimos son moi diferentes. Tranquilidade. Por fin poderíamos darnos apertas, xuntarnos en familia ou facer o que máis nos gusta sen ter medo constante. Emoción. Por ter a seguridade de que a situación estaba a piques de cambiar e as persoas poderían estar seguras. En volver canto antes, a nosa vida antes da COVID-19. Poder deixar as máscaras e volver xogar ao fútbol. Felicidade. Porque a chegada das vacinas ia salvar moitas vidas e por fin poderíamos deixar atrás esta época escura e triste. Calma. Alivio. Ante o reparto das vacinas, a sabendas de que temos garantido o acceso a elas porque vivimos nun país que puido compralas. Empatía. Responsabilidade. Porque sabemos que vivimos nun lugar privilexiado, xa que temos acceso ás vacinas desde a súa aprobación. Pero hai moitos países e millóns de persoas que aínda non ven o final deste pesadelo, porque a chegada das vacinas aínda é tan só un esperismo. A OMS alerta do perigo de non repartir as vacinas equitativamente cos países pobres. É un dereito humano fundamental o dereito á vida e á saúde. Compramos máis vacinas das que precisamos e isto impide que os países pobres podan acceder a ela. De verdade imos consentir isto? Dende aquí pedimos ás institucións competentes que cambien esta situación e que consigan que as vacinas da COVID-19 protexan tamén contra a insolidaridade. É o momento de mudar o mundo, é o tempo da equidade. E se o que buscamos, de forma egoísta, é algo a cambio, ou temos a felicidade de saber que outras persoas, como somos nós, poidan despertar cada mañá sabendo que o que levan tanto tempo buscando chega ás súas mans grazas ás nosas.